Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información na radio, na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, luns, día 2 do mes de marzo, imos a falarlles de que hoxe mismo, pola tarde, os que nos sigan no informativo do mediodía, podrían acudir a un encontro de gastronomía circular para dinamizar a Vía Verde. Falaremos delo. Tamén, mañán, se celebra unha xornada chamada Administración cerca de ti, na que poden obter, por exemplo, o certificado digital. Falaremos tamén de unha andaina que haberá esta semana para conmemorar o Día contra a Obesidade e, ademais, tamén para falar precisamente de alimentación. E recordaremos que a fin de semana que ven, o próximo domingo, se celebra o Día Internacional da Muller en Cerceda con varios actos, especialmente teatro. Tamén se celebra o Antroido en Meirama, do que falaremos a través da Comisión de Festas, e tamén se pode ver unha exposición sobre arte gráfica na sala de exposición Xosé Neira Vilas. Recordaremos que o Colexio Cruce de Cerceda celebra o seu 50 aniversario e tamén estamos nos últimos días, neste último mes, no mes no que estamos, é o último mes no que se pode solicitar a nova convocatoria de axudas á natalidade da Xunta de Galicia. En canto aos deportes e luns, sabemos como lle foi os nosos equipos na fin de semana, repasaremos os resultados e en canto tempo, pois para a xornada de mañán teremos xa tempo pois con alternancia de nubes e claros e con subida de temperaturas. Hoxe é luns, día 2 de marzo, ás 5 da tarde, e dende as 5 da tarde ata as 8 no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo, vai a ter lugar o segundo encontro de gastronomía circular e raíces no territorio, dirixido ao público en xeral, pero especialmente o público relacionado co mundo da gastronomía, da hostelería, etc. O encontro está orientado á economía circular aplicada á gastronomía, ao consumo de proximidade e á valorización do produto local. Se conta coa participación de Horta da Lousa, lembren ese proxecto agroalimentario que integra a produción ecolóxica, relevo xeracional e variedades locais. Tamén estará Gastrolab Arousa, que se encarga, a empresa que se encarga de organizar eventos sostibles e con produtos da nosa terra, produtos galegos. Si queren, en este caso, ali daránse explicacións de degustacións aplicadas para a cociña profesional. Son unhas xornadas, insistimos, as que terán lugar esta tarde no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo, e que sirve para dinamizar tamén a Vía Verde, chamado Segundo Encontro de Gastronomía Circular, de 5 da tarde a 8, hoxe no Viveiro de Empresas de Cerceda. Mais temas, mañán, martes, día 3 de marzo, haberá de novo, como xa sucedeu o ano pasado, unha xornada chamada Administración cerca de ti. Insistimos, mañán martes, día 3 de marzo, a partir das 11 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda, no polígono do Acevedo. O Concello, xunto co Ministerio, organiza esta xornada divulgativa sobre a administración pública e a súa accesibilidade. Nestas xornadas, todos os que acudan poden acadar, si queren, pois o certificado digital ou a clave permanente, ali mismo, sin ter que achegarse a outros lugares. Tamén poden solucionar ou plantexar calquera dúbida ou en calquera xestión relacionada cas administracións públicas, pero o máis interesante que poden ali acadar mañán ao certificado electrónico ou tamén a clave permanente ou clave móvil. Si queren, é gratuito, si queren mañán participar, teñen que anotarse previamente, poden facelo a calquera hora chamando o número de teléfono do Viveiro de Empresas, que é o 881 981 553. Cambiamos de tema. Esta semana tamén, este próximo mércores que ven, día 4 de marzo, se celebra o Día contra a Obesidade.
o Concello de Cerceda, a través da Concellaría de Benestar, organiza unha andaina o próximo mércores, día 4 de marzo, ás 12 do mediodía, con saída dende o Xardín Botánico, a través do programa de promoción da saúde que se está levando a cabo entre o Concello tamén e a Consellería da Xunta de Galicia, donde se está desenrolando todos os mércores polas mañáns ás 11 no Viveiro de Empresas no Acevedo, en Cerceda, unhas xornadas na que abranguen varios campos, como pode ser a alimentación saudable, o exercicio, a mobilidade, ou pode tamén ser a saúde mental. Así que, se alguén quere, aínda se pode sumar todos os mércores polas mañáns a partir das 11 no Viveiro de Empresas de Cerceda. E precisamente van a facer, para conmemorar o Día contra a Obesidade, unha andaina este mércores, día 4 de marzo, a partir das 12 no Xardín Botánico. De aí sairá o obxectivo desta andaina, como decíamos, o de conmemorar o Día da Obesidade, un problema que cada vez é máis común entre a poboación, unha das temáticas da promoción da saúde e alimentación saudable que se está levando a cabo todos os mércores. Durante a andaina se farán ademais actividade física, pero expertos irán dando consellos sobre alimentación, sobre saúde mental e sobre o exercicio. Para sumarse, para apuntarse, pois lembren, esta andaina o mércores a partir das 12 dende o Xardín Botánico. O fin de semana que ven, a próxima fin de semana, o día 8, que coincide en domingo, é o Día Internacional da Muller, e o Concello de Cerceda volverá de novo a incidir nese día con varias actividades. Será o próximo domingo, día 8 de marzo, e o Concello programou especialmente obras de teatro coa temática relacionada ca muller. O Concello de Cerceda, en canto a programación dirixida a toda a veciñanza, quere poñer importancia, poñer en valor a mensaxe feminista na sociedade, en este caso a través da representación de dúas pezas teatrais, unha para público familiar e outra para público máis adúlteo. En canto ao público familiar, o domingo que ven, día 8, ás 12:30, no Auditorio Municipal de Cerceda, se representará a obra teatral A Cenicienta que non quería comer perdices, da compañía Sarabela Teatro. É familiar, un conto moderno que revisa con humor o papel que desempeña a muller durante moito tempo. Xa pola tarde, a partir das 8 menos cuarto, terá lugar a lectura do Manifesto Feminista no Auditorio Municipal e despois, a continuación, haberá teatro, ás 8, teatro xa para maiores de 12 anos. Será a partir das 8, coa obra Marcho que teño que marchar, de Bea Campos, unha divertida sesión de contos e tamén un espazo para reflexión sobre os roles e a desigualdade de xénero. Máis temas. Agora seguimos co Antroido, porque aínda queda pendente o Antroido que vai a ter lugar esta vindeira fin de semana en Meirama. A Comisión de Festas de Meirama organiza para este próximo sábado, día 7 de marzo, unha festa de Antroido a partir das 6 da tarde no campo da festa de Meirama. Ali, todos os que se acheguen poden disfrutar dunha degustación gratuita de filloas e de orellas, tamén da lectura do testamento. Ás 8 da tarde haberá un concurso de disfraces con premios en metálico para o mellor disfraz na categoría de adulto e na categoría infantil. Ás 9 da noite, música co DJ Javi Eiroa. Hai carpa calefatable, nunha organización que fai a Comisión de Festas na que colaboran os veciños e comerciantes de Meirama e tamén o propio Concello de Cerceda. Continuamos a recordarlles que poden ver unha exposición na sala de exposición Xosé Neira Vilas, que se atopa na Biblioteca Municipal de Cerceda, na que se expón o 19º Premio Internacional Jesús Núñez de Arte Gráfica. Unha exposición onde se amosa pois arte gráfico no premio patrocinado dende a Diputación da Coruña. Pode verse ata o próximo día 19 de marzo, de luns a venres polas tardes de 3 a 8 e os sábados polas mañáns de 10 a 12. Un día máis, lle recordamos que o Colexio Cruce de Cerceda celebra este ano o seu 50
aniversario. Para elo, principalmente, xa se aproxima a data na que van a facer unha festa aberta ou romería, que será o sábado 14 de marzo no propio recinto escolar, donde haberá un xantar popular e estarán chamados a participar a comunidade escolar actual, pero tamén es alumnos, es profesorados e incluso tamén haberá unha parte musical donde terá protagonismo alumnos e exalumnos que forman parte de grupos e artistas salientables como poden ser Cénzar, Mister Camándula, Carlos Senderal ou Broa. Tamén decirlle que haberá sorpresas e incluso tamén exposición de fotografías históricas. Recordamos tamén que o goberno galego volveu a activar unha axuda para fomentar a natalidade en Galicia, que ten como obxectivo cubrir os gastos que supón o nacemento, a xestación e tamén ou pode ser tamén a adopción de un fillo. A cuantía desta axuda é de 1.200 euros durante o primeiro ano e o plazo da convocatoria actual vai a rematar o 31 deste mes de marzo e a axuda poden solicitala a través do portal web da Xunta de Galicia, unha axuda na que xa, dende que se fixo fai varios anos, máis de 120.000 familias galegas disfrutaron da tarxeta Benvida, que así se chama, a tarxeta Benvida, que é un programa implantado no 2016 co obxectivo de apoiar as familias cos gastos derivados do nacemento de un fillo, da adopción ou da garda con fins adoptivos. Trátase dunha axuda inicial de 1.200 euros durante o primeiro ano de vida e despois esa cantidade pode duplicarse no caso de que sexa un segundo ou tercer fillo. No caso de familias que vivan en localidades de menos de 5.000 habitantes, o monto da axuda se incrementa nun 25%. Cando a resolución desta axuda sexa favorable, o importe se ingresará directamente na tarxeta Benvida, unha tarxeta monedeiro personalizada co nome do beneficiario. Esta tarxeta pode utilizarse en farmacias, parafarmacias, ópticas, supermercados, tendas de alimentación, comercios especializados, poricultura ou produtos infantís. Con esa tarxeta poden adquirir artículos básicos para menores, como leite, alimentación infantil, pañales, roupa, babeiros, produtos de higiene, artículos de paseo e viaxe, etc., así como produtos farmacéuticos. A tarxeta Benvida está dirixida a persoas que cumplan determinados requisitos de residencia en Galicia, de nivel de ingresos, etc. En canto a quen quera solicitala, poden facelo a través da Xunta de Galicia, da súa sede electrónica. Se teñen algunha dúbida, tamén poden dirixirse aos servicios sociais do Concello de Cerceda, que están na terceira planta da Casa Consistorial, ou poden chamar, se queren, polas mañáns o 981 68 60 68. En canto aos deportes desta fin de semana, ademais do rally que podemos disfrutar o pasado sábado, os resultados dos nosos equipos son os seguintes. Na primeira categoría Galicia, o Queixas empataba fora da casa en Fisterra. Fisterra 1, Queixas 1. No descanso vencía o Queixas por 0-1, ao final o Fisterra empataba, o tanto do Queixas acadado por Gonzalo, pero un resultado, un punto que suma o Queixas que sabe a pouco porque merecían a victoria, ao final non pudo ser, tráense para casa un punto, un empate, pero como decimos, o resultado lóxico hubiera sido unha victoria do Queixas. Na clasificación, o Queixas está na mitade da clasificación, lonxe dos postos de descenso e intentando progresar e seguir sumando puntos e postos nesta categoría, na primeira Galicia, na que voltaron este ano nun grupo que non coñecían, de Santiago e Costa da Morte, e que están facendo unha gran campaña. Na terceira categoría Galicia temos 3 representantes, se enfrontaban 2 deles nun derbi do Concello. O Rodís, que está na parte baixa da clasificación, perdía por 0-7 contra o Atlético Cercedense, que está loitando polo ascenso. Xa no descanso, o resultado era de 0-3, e ao final, pois, o partido tivo pouca historia a tenor da superioridade do Atlético Cercedense. Os tantos acadados por Marco Rodríguez 2, Daniel outros 2, Marco Rodríguez, Joel ou Bruno foron os goleadores. O San Martiño, pola súa parte, pois vencía na casa a un dos rivais duros da categoría, o Bergantiños D. San Martiño 2, Bergantiños B
0. Xa no descanso vencía o San Martiño, na segunda parte sentenciaba os 2 tantos acadados por José. Na clasificación, o Atlético Cercedense, terceiro clasificado, pero a poucos puntos do primeiro, a tan só, insistimos, 4 puntos do primeiro, mentras que San Martiño na mitad de clasificación e Rodís na parte baixa. No fútbol femenino, o Atlético Cercedense femenino pois vencía outra vez claramente outra nova goleada, en este caso en Milladoiro. Milladoiro 0, Atlético Cercedense femenino, que vai líder intratable, 5, ese era o resultado. Os tantos 3 acadados por Laura, outro por Inés e outro por Antía. O fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles, perdían, en este caso, contra o Santa Cruz. Santa Cruz 2, Atlético Cercedense xuvenil 0 era o resultado. Os cadetes, pola súa parte, arrasan tamén na categoría, venceron claramente por 9 tantos a 0 o Betanzos B. Atlético Cercedense cadete 9, Betanzos B 0, con tantos 4 de Iván, Alex, Hugo, Iago, Iker ou Leo. Os infantís vencían a domicilio o Arteixo C. Arteixo C 1, Atlético Cercedense infantil 5, con 3 tantos de Luís, outro de Alex e outro de Sergio. Os alevíns, o equipo A, vencía pola mínima na casa o Portazgo. Atlético Cercedense Alevín 1, Portazgo 0. O B comeza a segunda parte da Liga a semana que ven. O Benxamín A tamén vencía claramente na casa. Atlético Cercedense Benxamín A 6, 11 Caballeros 0. E o equipo Prebenxamín tamén vencía na casa. Atlético Cercedense Prebenxamín 4, Ural Español B 0. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, o líder San Martiño volvía a vencer. San Martiño 1, Narón 0, tanto acadado por Marco. Caía goleado o Cerceda, na mesma categoría, Sigras 9, Cerceda 0, e na segunda B de veteranos, o Rodís gañaba claramente o Perillo. Atlético Perillo de veteranos 0, Rodís de veteranos 4, con tantos de Pablo, de Benito, de Raúl e de José Ángel. En canto tempo, para mañán martes, Galicia. Vamos a quedar nunha situación intermedia entre unha borrasca que está situada no Golfo de Cádiz e o anticiclón das Azores. Isto vai a deixar un corredor de vento do nordés. Así o ceo vai a estar parcialmente nubrado, con máis nubes no tercio norte e coa apertura de claros no sur. Podería haber a partir do mediodía nas zonas de interior algunha nube de evolución. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos e as máximas van a experimentar un moderado ascenso, incluso notable, canto máis ao sur de Galicia. O vento soplará moderado do nordés entre Touriñán e Fisterra. Co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.